do colexio de Muache e hoxe vamos xogar ao tiro da corda. Consiste en que dous equipos tiran máis e quen tire máis gana. Xa! Aceptamos o voso reto. Ahora vamos vos enseñar a como se baila o peón. O peón se baila con unha corda e un peón. Tiras o peón e recolles a corda. Nós aceptamos o reto e imos vos enseñar a xogar a billarda. En Moache é moi coñecida, xa que no Festival Irmandiño facemos un pequeno campeonato. Para xogar necesitamos 2 paus, un máis grande e outro máis pequeno, para dar.